O tren divide as poboacións que atravesa. As vías son un auténtico muro e dende que existe o ferrocarril, a solución máis económica para cruzalas é cos pasos a nivel. Cruzamentos que comunican veciños, pero que revisten un perigo moi grave. Hai apenas días, unha muller falecía en Monforte ao ser arrolada polo tren nun céntrico paso a nivel da vila. Pero non é o único caso recente. En xuño, outra persoa morreu atropelada nun cruzamento en Rábade cando trataba de atravesar o ferrocarril. Os pasos a nivel son conflitivos porque, aínda que son moi perigosos, cumpren unha función esencial, como sucede en Valga. Para nós está moi ben porque temos cerca, non temos que dar voltas ni nada, pero reconocemos que é peligro. Nos últimos anos comezáronse a suprimir os pasos a nivel. Nalgúns casos é a raíz de traxedias como a acontecida en Recimil, no concello de Lugo. Foi hai un par de anos, cando 2 rapaces perderon a vida intentando cruzar a vía en coche. Pero en ocasións ou non se propón unha alternativa ou non contenta aos veciños. É o que pasa no barrio ourensán do Peliquín, onde o paso existente se substituirá por unha pasarela peonil. Os veciños están en pé de guerra porque iso supón cortar o barrio en dous e que, aínda que as vías comunican cidades, para os veciños son o seu muro de Berlín cotián. Pois imos ata aí sen máis demora, ata Teixeiro, no concello de Curtis. Din os veciños que están divididos. Para eles a vía do tren é como ter un muro de Berlín atravesando a vía. A alternativa que teñen din que é un perigo, queremos saber por qué. Óscar Cruz foi visitalos. Fai favor, señor Cruz, contanos en que consiste esta problemática, por que protestan? Señor Montaña, ten toda a razón do mundo e aquí estamos, no muro de Teixeiro, porque é o que din os veciños, isto é como o muro de Berlín. Estas vías separan dúas zonas da vila e deixan, pois, completamente illada esta zona de servizos. Ramón, por que se queda illada esta zona? Por que pecharon este paso a nivel? Bueno, por suposto, a resposta ten que dar a DIF. Son eles os responsables, a resposta e a solución é por parte deles. O vallado da estación penso que teñían que haberlle buscado antes a solución e a alternativa, pero aquí agora estamos cruzando, como ven, deste xeito, desta maneira, cantidad de xente todos os días. Dá a impresión de que están esperando a que ocurra un accidente ou unha desgracia para despois buscar a solución. Exactamente, porque sí que é certo que neste cachiño vimos a moita xente cruzar todavía, aínda que estaba ao lado, pero sí que é certo que hai zonas polas que pasar. Claro, é moito menos perigoso que o que tedes agora aquí a 150 metros, que tedes unha acera moi pequeniña e os coches pasan ao lado moi rápido. Sí, o túnel que fixeron, o soterrado, non é funcional, nin sirve para poder andar nin con comodidade, aparte que ten moito risco, é unha beira rúa moi estreita, non é funcional. Por suposto, oscuro, no inverno enchese de auga, o sea, esa non é a solución. E, de feito, a solución podería ser, se cadra, un paso elevado? Por suposto, eu creo que aquí un paso a distinto nivel, neste caso, como ti ben dís, elevado, sería a mellor alternativa, a mellor solución, e tampouco non é unha gran inversión ni unha obra faraónica para un ente público, sobre todo vendo que se destinan fondos e diñeiro a outras cousas moito menos necesarias e menos xustificadas. É necesario, amigos, está sendo aquí totalmente para a xente de Teixeiro, porque sí, amigos, este paso provocaba que a xente cruzase moito mellor e agora mesmo teñen un paso moi perigoso. Agardamos que atopen solución e que lle fagan este paso elevado que exixen os veciños para acabar co muro de Teixeiro. Así o agardamos, grazas, Óscar. Hoxe afondamos no caso de Teixeiro, pero por desgraza hai máis concellos galegos, o Rocío, nos que o tren, a máis de conectar, tamén divide. Pois sí, en Galicia hai vilas e aldeas onde a vía do tren non só comunica, senón que acaba dividindo os espazos polos que pasa. O exemplo máis reciente é o de Laraño, en Santiago de Compostela, onde a instalación de pantallas acústicas de 5 metros deixaría parte das vivendas á sombra e condicionaría o entorno. Nos Peares, na Ribeira Sacra, a combinación da vía férrea co río Sil fai que a localidade estea repartida a ollo entre 4 concellos e 2 provincias. Unha situación singular, pero que condiciona o día a día dos veciños. En Rábade, a vía corta o centro urbano e os pasos a nivel sen barreiras seguen a ser puntos conflictivos para a seguridade viaria. En Burela,
aínda non está dividida como tal polo tren, pero as conexións viarias entre Ribadeo e Ferrol foron interrompidas tras un descarrilamento en Foz. En Pontecesures, o paso do tren polo medio do núcleo urbano segue a marcar o urbanismo e a mobilidade. Tamén en lugares como Manán, Garga ou Curro, a proximidade das vías impón limitacións que arrastran dende hai décadas. Así que a realidade é esta. O tren é fundamental como infraestrutura, pero hai moitas localidades onde segue a ser unha barreira física no seu día a día. E tanto, que son unha barreira física, sobre todo para eses veciños pois que teñen que cruzar para os recados do seu día a día, Xiana. Desde logo, estou moi de acordo co que falou este veciño de Teixeiro. Xustamente, estánse mandando recursos que ao final son os nosos cartos, non nos esquezamos, somos nosos que pagamos isto para cousas que mellor non son tan necesarias. E hai que ter en conta a vida dos veciños. Isto é xustamente a ordenación do territorio. Distribuir ben as actividades, os espazos e ter en conta a xente que vivimos na terra, non ternos como cidadáns de segunda, digamos. Somos tan importantes como o tren, ou máis. Claro, porque o tema dos pasos a nivel aquí en Galicia, na nosa xeografía, é un problema, María, que saben de vello, non? Bueno, que temos unha orografía moi particular, nós tamén, os núcleos urbans que están moi esparcidos, non? Efectivamente, en moitas ocasións o trazado das vías férreas pois non se pensou como se está a pensar agora nos plans de desarrollo urbanístico que ten moito máis sentido que hai moitos anos, non? Pero o certo é que temos unha lea histórica con esta cuestión porque está en xogo xa non só a comodidade dos veciños para facer os recados diarios, senón tamén a seguridade. Os pasos a nivel teñen que quedar desterrados porque é certo que son un problema grave de seguridade, un problema, estamos vendo estas imaxes de que, bueno, despois hai accidentes e temos que lamentar pois as cousas que pasan. Pero, dende logo, o máis doado parece, e así estaba eu revisando que ten o compromiso dende xuño de 2023 para Galicia, Adif, é suprimir 46 pasos a nivel na nosa terra que serían sustituídos por pasos superiores, que parece que é o máis sensato e non ir por ese túnel que reflexan os veciños de Curtis, que ademais ten tráfico rodado. Efectivamente, que eles tiñan, tal e como contaban os veciños, ese paso en superficie que foi valado, pechouse o tránsito, agora teñen un subterráneo que está a 150 metros e que denuncian que é un auténtico perigo, Manel. Bueno, eu digo, aquí unha vez en unha ocasión saliu cos accidentes de así nos pasos a nivel, e nosotros na nosa zona en Fene era un dos máis graves, eran moitísimas mortes. E nosotros no tramo de 1 kilómetro, eu vivo frente mismo ao paso elevado da vía, na estación de Perlío. En un tramo de 1 kilómetro nos puxeron dous pasos subterráneos moi bons, sin coches, outro con coches e o paso elevado. A verdad que se fixo en pouco tempo e quedamos, non estamos, eu teño que cruzar a vía todos os días polo paso elevado para ir á tenda. Estamos perfectamente comunicados e mira que Fene atravesa toda a vila e non separa o pobo do astillero, onde pasa moita xente e non hai problema, e non hai muros destes tampouco, que este tema salir estes muros que son feísimos, nos puxeron unhas vallas onde temos visibilidade e ali en Fene de verdade estamos encantados con eso. Non é o caso de Recimil, en Lugo, onde perderon a vida dous mozos, de aí que os veciños agradecesen a nosa visita para non chegar pois a esas consecuencias tan extremas, Elba. Claro, porque é que ademais no caso de Teixeiro, non, ese paso inferior, non, por debaixo das vías, ten unha beira rúa que só ten 40 centímetros de ancho, non? Entón isto non cumpre nin a normativa de accesibilidade mínima, non, que debería ser cando menos 1,20 metro, máis ou menos, que é o mínimo, non, dependendo tamén das circunstancias. Entón, claro, o de baixo non serve, o de arriba tampouco, pois xa está ben de dividir así a vida da xente, non? Desde hai 150 anos que está dividida. Pois seguiremos moi pendentes. Se eses veciños de Teixeiro queren contarnos algo, calquera